son Fernando Algueira e o noso proxecto fundamentalmente viticultura e elaboración de viño. A nosa adega está situada en Doade, Sober, Lugo, e levamos como a 38 anos traballando o tema de viticultura e desde o ano 96 empezamos xa en Ribeira Sacra a elaborar viños. Eu traballaba nun banco e, bueno, fomos, como outros teñen outros hobbies, o meu hobby era irme ás viñas todos os ratos libres que tiña, e é un proxecto apasionante, empezas de cero, che vai gustando, e logo, ano a ano, un pouco máis, e terminas montando unha adega, e logo medrando, e logo incrementando, e agora hasta incorporando un fillo no proxecto, non? Eu son Fabio, son fillo de Fernando e son a segunda xeración de Algueira, podemos decir, que estamos agora neste proceso de relevo xeracional, como dis, e nada, aprendendo moito do proxecto, aprendendo moito da nosa zona, que é moi rica en moitísimas cosas diferentes, tanto en viticultura, como enoloxía, como no turismo, como un montón de cosas e de posibilidades que temos para desenrolar. Cando eu nací, meu pai xa estaba dedicado a isto, non de maneira igual 100%, pero sí que xa estaba metido no tema, entón eu sempre pude respirar isto dende moi pequeno, non? Eu dediquei-me a outras cousas, dediquei-me a música, dediquei-me a un montón de outros proxectos, pero sempre un pouco, cando volví a casa, pois vendo este traballo que estaban facendo de viticultura, de enoloxía. E nada, un día, bueno, vas crecendo, vas probando outras cousas, e un día descubres que, oi, pois empezaste a tirar máis outro, que isto que ti creías que era o que máis te gustaba, non? E pareceme que estábamos nun proxecto, nun momento precioso para dedicarnos a isto. Fai casi 4 anos agora, pois decidín dedicarme xa moito máis, non só esporádicamente de vez en cando, senón xa ao 100% a axudar a familia e empezar este proceso de relevo. Estamos levando dunha maneira tamén un tanto divertida, non? Porque somos xóvenes os dous. E Ana, que é a miña muller, que está incorporada totalmente ao proxecto, non? Pois somos toda a familia involucrada nun proxecto. Ten os seus puntos difíciles porque sempre hai a parte humana e a parte emocional. Estamos ainda aprendendo a como se fai isto de relevar, non? Equivocámonos, acertamos moitas veces. Bueno, parecenos curioso que sexamos nosos que falemos desto cando ainda estamos descubrindonos tamén como se fai, pero bueno, sempre é interesante. Falábamos agora con Xoán Canas tamén, explicaba que fai pouquiño, fai uns anos, foi a primeira vez que se fixo un relevo xeracional na Ribeira Sacra, nunha bodega. O sea, que estamos falando de algo que está empezando a acontecer agora. Lóxicamente non hai moito onde mirar atrás e aprender de cousas que pasaron. Sí, porque non había historia, non? Os proxectos de Galicia, salvo grandes empresas, o que era unha empresa familiar dedicado 100% á viticultura, non había, non? Nós temos un pasado bastante triste en todo Galicia, pero a forza xurde xusto fai 30-35 anos ca recuperación das castes autóctonas, proxectos que nacen dunha maneira moi bonita porque era simplemente por afición, por pasión, que terminan sendo unha empresica pequena e logo, incluso no caso noso, aglutina a familia e terminamos sendo unha empresa familiar e temos 20 empleados a maiores. Entón, todo isto, agora chega un momento que a vida se pasa nun soplo e depois de 38 anos, pois xa estás nos 63 anos, sin darte conta, alguén ven detrás e os relevos generacionales sempre tuveron moi mal nombre porque sempre se deixaron pro final, non? A xente dicía, o vello non solta, o vello non deixa a batuta, quere el... Iso foi un dos grandes problemas do agro gallego, por exemplo, non? Que a xente quería morrer arando ainda, ali, co arao. Entón chegaba o rapaz novo e, claro, o chaval cansábase e tiñase que ir porque ao final non lle deixaban nin coller a temoncela do arado, non? E nós, dunha maneira totalmente natural, porque é necesario o relevo generacional, é un dos puntos máis críticos nunha familia, non? Bueno, alguén que fixo algo, que dedicou a toda a súa vida, de repente vai morrer este día que el falle, vai a como vamos a decidir o futuro desta pequena empresa. Bueno, pois todo eso tense que facer con tempo e nunca mellor, pois
Fabio ca súa edad e eu ca miña, de viaxar xuntos, camiñar xuntos, pasarlle o bon e o malo, pasarlle, contarlle todos os problemas que hai, que sea consciente dil para que el non os teña, e a veces enriquecerme eu tamén da xuventude, da ilusión. Esperemos que teña un final con perdices.